xa matas os 8 bloques do flotel de pernas? Pois que neste país emigra a xente moza, emigran as mulleres, os homes e ata emigran os barcos. Parece ser que o señor Feijóo é o único que é capaz de levar a cabo a emigración de todo. Pois decirle á cidadanía galega que isto é unha continua comedia. Unha continua comedia donde a Xunta non ten capacidade nin vontade de resolver o problema do naval, nin en Ferrol, nin en Vigo, e que para constatar que é unha comedia só hai que decirle a xente que se fixe que cando se consigue este contrato, quen aparece para presumir do contrato é Feijóo, e cando se desvían a Puerto Real, pois resulta que a culpable é Navantia. Por lo tanto, que é unha falta de seriedade moi grande a do señor Feijóo e unha falta de capacidade para resolver o problema. E ademais mentindo descaradamente, como se ten constatado sempre unha e outra vez con anuncios falsos, como que fixera na campaña electoral das autonómicas, prometendo uns contratos que non eran tales. Vale, está.